Hoxe imos a aprender sobre unha función moi importante para os seres humanos, a función reproductora. Gracias a ela, nacen os bebés e hai novas xeracións de persoas. A función reproductora é a maneira na que os seres vivos, como as plantas, os animais e tamén as persoas, crean novas vidas. Así como as sementes dan lugar a novas plantas, as persoas teñen bebés para que a vida continúe. Cando dous adultos queren ter un bebé, a función reproductora actúa. Despois do nacemento, o bebé necesita moitos cuidados para crecer e medrar. Pero ter bebés non é o único importante. Despois de que nacen, as persoas adultas teñen que cuidalos, darles alimento e enseñarlle cousas novas. Así medran fortes e felices. E así é como funciona a función reproductora nas persoas. Axuda a que haxa novas xeracións e que o mundo siga cheo de nenos e nenas que crecen e aprenden. Que pasaría se non tivésemos esta función?